Vivimos na era 2.0, ten moitas vantaxes, efectivamente, comunicación, pódese comprar, pódese vender, pero claro, ao ser un mundo tan grande, tan global, sempre hai que non pode usar de maneira non debida. Falamos da venda e compra de drogas a través de internet. Imos ver un informe que fala sobre este tema e despois entramos en detalles. Como ben sabemos, nenos e mozos son os sectores da poboación máis importantes con acceso a internet, algo que crece ano a ano. Por outra banda, no ano 2000 xa existían máis de 1000 sitios web en todo o mundo que anunciaban a venda virtual de drogas ilícitas como a cannabis, éxtasis ou cocaína. Hai que ter en conta que ata o usuario máis novato pode acceder facilmente a internet para obter toda a información necesaria sobre producir, cultivar, comprar, vender ou consumir calquera droga. Mesmo atopamos sitios que informan acerca do uso e abuso de produtos correntes como medicamentos para o resfriado que poderían ter efectos euforizantes. O chat é un dos medios que utilizan estes distribuidores para a venda de drogas e produtos químicos, considerando que un gran número de nenos e mozos están permanentemente conectados e poderían chegar a ser clientes potenciais. A gran proliferación destas actividades virtuais supón un reto importante para as autoridades, posto que se pode intercambiar información e facer transaccións de mercancías de forma rápida e anónima na rede. Internet puxo o mundo na palma da nosa man, pero tamén pode poñernos sustancias ilegais e perigosas. Iso é verdade, pero a rede tamén pode permitirnos a forma de loitar contra este problema facendo un uso positivo desta tecnoloxía, educando e informando a comunidade. Vamos pechar os teléfonos antes de nada para que saiban que xa non poden chamar máis, pero que logo ao final do programa faremos o noso concurso. Se queren chamar, xa terá que ser mañá. Mañá, preguntas de hoxe para o programa de mañá. Marcus Fernández, o noso experto en internet. Boas tardes. Moi boas tardes. Como estás, Marcus? Moi ben. Aí falouse de moitas cousas, eh? Sí. O debate está entre, efectivamente, véndese e cómprase drogas a través de internet ou non? Sí, o que pasa é que habería que matizar moito. Que tipo de porque, drogas, non? claro, que o detalle, por unha banda están as drogas legais, o sea, hai que admitir que hai cosas como, por exemplo, o alcohol e o tabaco, é algo que se vende moito por internet. O alcohol quizás un poquinho menos por aquilo de que as botellas pesan bastante e os portes suben moito, pero en cambio a pillería co tabaco ainda hai bastante, porque como hai países que non teñen os mesmos impostos que España, hai xente que facendo pedidos internacionais de volúmenes medianamente importantes poden conseguir certos aforros. O que pasa é que de cando en vez os tringan polas aduanas, adiós, acabouse o chollo. E medicación tamén? Medicación, aí é este detalle, que nun principio as drogas de consumo normal legais sí que hai moitas, pero despois o da farmacia, aí depende moito segundo o país. O sea, aquí en España, normalmente as farmacias que teñen tenda online, o que venden son todo o que non son medicamentos con receita. O sea, dende cueiros ata calquer tipo de accesorio que poden vender, maquillaxes, cremas, todo este tipo de cosas que funcionan bastante ben a través de internet, porque ademais así non dependes de que haxa stock no que na tenda que teñas perto da casa. O que pasa é que en outros países iso é moito máis amplo. E entón, a veces, atenden pedidos internacionais e certas medicacións se poden conseguir a distancia. E iso permite que cousas que nun país con receita o poidas mercar a través de internet sen ter unha prescripción facultativa. E ademais hai un detalle, que hai varios foros nos que informan das equivalencias que hai de medicamentos, o sea, dende ansiolíticos, antidepresivos, incluso algún tipo de analxésico, que en un principio poden servir en sí mesmos como unha droga, poden colocar de alguna maneira, pero ademais está o detalle de que poñen métodos para, aproveitando ese elemento, se pode extraer unha droga das de deseño ou das de verdade. O sea, que hai algunhas cosas en plan de, pois, un anestésico típico para cans, que se utiliza para leválos cando hai que transportalos, o posa a ferver o baño María e sacan unhas pedriñas que despois colocan. E claro, a xente pide o anestésico para cans. Ninguén che vai impedir mercar ese... Marcos, ti non estás dando moitas ideas ahora mesmo xa. Non digo as marcas, pero digo que hai uns foros, uns foros nos que casi parece como que son recitas de cociña. Xa. Está a xente explicando todas esas cosas, entón hai, claro, o foro non comete nada, ninguna ilegalidade, e quen vende un anestésico tampouco comete ninguna. O detalle que despois, a parte complicada sería a persoa na casa cando se ponga a fabricar iso, e en moitos casos despois véndese a outros consumidores. Que non monte un pequeno laboratorio e logo aparezcan os bombeiros. Soubemos dun informe da Generalitat Valenciana que falaba dun 44% dos mozos universitarios que admiten consumir drogas e que utilizan internet para informarse sobre as consecuencias destas drogas e os perigos que poden supoñer. E que, ademais, precisamente, algúns destes foros nos que falan de como se cociñan as drogas, tamén fan o contrario. O sea, tamén están avisando dos problemas que traen, porque moitas veces din as cousas como non, é que con este pulverizador ti podes
consumir marihuana sen ter o malo do tabaco. Sí, pero é que todas as drogas teñen algún efecto, inda que non sexa moi de claro. daños colaterais. Non, é que aquí o malo é o tabaco, o resto non fai dano. Pero a internet non pode ser un bo instrumento xustamente para informar ben. Informan ben, o que pasa é que despois depende do caso que lle faga a xente. E tamén outros ámbitos nos que sí que hai un consumo en internet xa moi exagerado é no que se refire ao consumo de marihuana e de cogomelos alucinógenos. Cogomelos alucinógenos. Claro, porque ademais isto ademais é que un vai a unha páxina desas que pensa que está nunha páxina de xardinería. Sí, parece porque é todo abono, todo tipo de pesticidas e despois incluso ves que teñen armarios como estes típicos que hai para ter no trasteiro para guardar a roupa, que están pensados desde de 6 por 2 metros e que son para montar plantacións na casa para non ter que quentar unha habitación inmensa, porque senón sai carísimo manter unha planta quentinha, polo menos en Galicia, que aquí temos frío, e senón todo iso costaría unha... Así que falamos de internet neste caso como información ou como comunicación, é dicir, eu falo contigo, ti falas comigo, pero a transacción de venta... A transacción tamén hai, o que pasa é que normalmente son moi fugaces. O sea, unha tenda que se poña a vender descaradamente a droga dura semanas. O que pasa é que a xente vai saltando dunhas a outras. Porque xa non é que pillen a tenda e que a pechen, é que o máis doado é pechar as vías de financiamento. O sea, se a xente está cobrando por unha tarxeta de crédito, por unha conta de banco, tal, vanlle por aí, cortanlle e despois a tenda, se non pode cobrar o que factura pola web, pois ten que pechar a web porque non lle vale para nada. Pero, a ver, hai moitas webs desas, o que pasa é que unha semana está de moda unha, outra semana está de moda outra, e son nos foros onde lle fan a publicidade e onde se fomenta este tipo de establecementos, porque non se pode facer abertamente. Isto abertamente... Pero é doado perseguilos, non? Sí, porque precisamente con ter alguén infiltrado nalgúns destes foros, podes andar, claro, sempre hai policías nos chats de menores, en sitios de drogas, e o que pasa é que non actúan o momento xusto, porque senón os descubren, lógicamente. Teñen certa prudencia para saber... E logo farán tamén de maneira que non se note, por exemplo, coa reventa das entradas, que aparece moitísimo, pois vendo unha moneca de non sei que e regalo... Exactamente. Ademais, unha cousa, Marcus, cada ordenador ten o seu propio código, non? Teñen enderezos IP, podes saber de cara de quen se está conectando, si que hai moitas maneiras. O que pasa é que tamén hai quen se conecta coa conexión do veciño, entón a veces pode haber problemas, pero sí que se pode máis ou menos localizar a xente. O sea, certa seguridade haina e podese perseguir a quen comete un delito a través de internet. O sea, eso está claro. Señores delincuentes, agárrense, non se puede. Estamos moito máis localizados na internet que na vida real. Ademais, traballa moi ben delitos telemáticos. Nese sentido, a Garda Civil, a verdade é que está ao día. Ademais, ten un detalle, que normalmente a xente non o sabe, pero cando alguén presenta unha denuncia, non é como cando presenta unha querela que vai a xuizo contra esa persona. Non, coa denuncia simplemente lle dis á brigada que alguén te amenazou a través de internet ou tal, e son eles os que investigan, despois queda todo na súa parte, e son eles os que poñen os recursos técnicos, e ti non tens que romper a cabeza, sabes que vai haber alguén que vai estar traballando para defender os teus dereitos dentro das súas posibilidades, porque despois temos o problema das fronteiras. Claro. O sea, se alguén que fai algo está noutro lugar do mundo... Falamos de fronteiras porque hoxe soubemos que as detencións de cidadáns españois no estranxeiro batiron todos os récords, creo que son 2100 presos. Eso con respecto a outros países que estamos arriba, abaixo... Non, estamos nun... Ainda que a veces din que estamos dos primeiros en certos índices, realmente estamos nun termo moi medio, porque hai certos continentes nos que sí que se disparan en todos os índices de delincuencia, piratería e todo iso. Pero é o principal motivo de detención en países estranxeiros, o consumo ou o tráfico de droga. Claro, eso tamén coincide tamén polo detalle de que en cada país a legislación é distinta. Pasa que nuns países son permisivos, noutros non, e se alguén ven dun país onde se é permisivo, vai outro onde non o é, atópase con que algo que non o esperaba é delito e lle van en riba. É que drogas é sexo, porque ese tamén ese tema en internet... É que hai países en África que se están vivindo unha parella sen estar casados, vai a policía e desahucios. O sea, que ese tipo de cousas un non o espera. E claro, os costumes son diferentes en cada país. Aquí, polo menos, o que é o consumo de drogas non está perseguido, o que está perseguido é o tráfico, e que a xente ten unha cantidade grande. Aí o detalle tamén está onde hai que poñer as barreiras. Hai países que con unha cantidade mínima xa van en riba de ti porque o que queren é ter unha boa imaxe pública e protexen moito iso para non coller esa zona que teñen outros de que son paraísos da droga e iso non lles convén. Países libres de tráfico. Que bárbaro que se sabe por internet. Temos con Marcus... A fama dos países tamén sirve de reclamo. Claro que sí. Porque aí o nome de Ámsterdam, mira que vende. É de Mallorca para os alemán, non veixes? Que bonito que Ámsterdam. Gracias por estar con nos, Marcus. Un placer, como sempre. A todos.
Grazas, Marcus, canto aprendemos. E continuamos aquí na Televisión de Galicia apoiando a campaña de UNICEF na loita contra a desnutrición infantil.